Muchísima benvida, grazas por estar aquí, e tamén a Rocío por facer aquí esta presentación deste libro que, bueno, como ben dixo eu, antes de vir aquí a Casa da Cultura, pois pasouse por a súa casa, en Liñán, a casa da... Sí que me recomendaron ler o libro. Recomendou unha persoa que presentou un forte, o sea que ya que leva o nome da casa esta, ¿no? Que é a miña compañera de departamento. Entón, pero non o li, entón non podo visitar o departamento por iso. De todas maneiras, os outros sí que te explicas e todos. Por firmar calqueira cousa, eu falei así de moitas cousas, non sabes, para que eso pudera tamén valer. Pero si o agradecemento ao Concello porque é unha forma tamén de axudar a lectura, que é outro aspecto que nos humaniza moito, que nos fai máis libres, non é unha frase, é real, porque é moi bonito ler unha historia e ti poder xugar despois con esa historia, ou comentala, ou transformala. A lectura ou estas cousas sí que nos humanizan. Ponnos en comunicación a uns cas outras. Porque senón é terrible. Por lo tanto, agradecemento a vos por estar aquí. A min eso ilusioname moito. E eu digo a libreira maior, porque cando unha libreira se interesa, a forma xa de coller os libros xa é moi determinada, ves inmediatamente que aí hai algo. E despois que dixera, quero organizar unha cousa na Pobra, realmente encantoume. E o agradecemento é grande, incluso con este marcador que é moi bonito e que axuda a lectura tamén. É moi bonito despois, verdad? Marcar. Di. Ti di abertamente, non te prives do que. Porque lo que acabas de decir sobre ella es verdad. Lo poco que la conozco tiene ese impulso de estar en los sitios, de montar cosas, es muy bonito de ver, ¿no? Y sobre el libro, pues tenía dos cosas para decir. O sea, una es una pregunta, si nos podrías contar de esos 4 y 3 años, esos 7 años en total, en realidad en la historia, en los personajes del argumento, ¿cuándo transcurre la historia? O sea, ¿qué acontecimientos de la realidad que te ha tocado como con ese sentido humano has reflejado ahí? Es el tiempo, entiendo que es el tiempo antes del coronavirus, pero si son tiempos remotos o historias recientes, un poco por conocer la historia. Y después, nada más una parte, para mí el nacionalismo no tiene ningún recorrido. Y me ha encantado, porque no sé si de manera consciente o inconsciente, ya de la ideología nacionalista, dices una cosa preciosa para mí, que es seres humanos, gallegos y gallegas, ciudadanos del mundo. Porque me parece que eso es la forma más humana de hablar de un ser humano. Primero soy un ser humano, luego he nacido en esta tierra y luego soy ciudadano del mundo. Lo menos importante, porque ciudadano es lo que nos engancha al Estado. Y en definitiva, lo interesante para mí las relates nos podías explicar un poquito de tus personajes y de la historia. Sobre todo, ¿en qué momento suceden los hechos o si se hacen referencia a Bueno, son dúas preguntas que levaba a bonito, falar o máis bonito do mundo. Primeiro, o contigo que era máis ou menos como eu podería expresar o tema da novela e como se configura, non? Mais ou menos para recoller un pouco. E despois a etapa histórica na que está fundamentada e tal. A etapa é hoxe, é este momento. A mí, o que máis me interesa, xa, o todo o que expliquei, o que falabas ti nese momento, é o aspecto da relación, da expresión, sin que haxa unha máquina no medio. Sin que nos entorpeza. Porque o dos idiomas si configuran unha cultura e un comportamento social. Se ese idioma non está recoñecido nin está normalizado, crea conflicto. En Galiza hoxe
eso expresase mentira. É o idioma é a destrucción non xa das aldeas, é o noso agro. O noso agro está invadido dunha oferta tremenda. Hai un 50% do noso territorio que son eucaliptos. Convídovos a ir por un sitio no que haxa eucaliptos e pasear. E despois pasear por calquera lugar deste. Bueno, eso como figura, porque eu tamén falo como figuras de tal. A temática, polo tanto, é se calquera vos se pon aí sentado e observa simplemente o que pasa pola rúa. Eu conteño tamén, se me cheguei, o que pasou e todo eso. E eu recollo eso. Recollo despois configuración de personaxes, a relación que teñen entre sí e que hai detrás sin que eles seiban que están interrompindo esas relacións. E aí sería un debate moi bonito, non sabes? Porque podía haber distintas perspectivas. Pero eu trato sempre de que sea real, aunque despois fantasee, porque é fantasía. E ti figúrate a vosa biografía propia, vos cando estades pensando ou cando estades falando con xente, a nosa mente a veces pode estar pensando no século XV, ou pode estar pensando cando ve unha igrexa románica, pois no ano 1100, no ano 1100 e pico. E iso na nosa vida está. Eu moitas veces nestes debates pregúntolle a xente, desde o momento que vos deitades hasta que colledes o sono, que pensades? E desde o momento que despertades hasta que vos levantades, eses momentos que temos así, que levantámonos ou non e todo iso, que pasa na nosa mente? E que relación ten esa cos feitos ocorridos o día anterior ou o mes pasado ou algo que leiche de 1500. Sempre se me ocurre contar unha anécdota moi bonita. Eu, nun momento determinado, escribí un libro para xente así, non exactamente nenos e nenas, sino un poquinho máis, sabes, así entre esa fronteira xa da adolescencia e iso tal. Entón, comentouse moito ese libro en toda Galicia e invitáronse escolas e todo iso porque creían que eran para nenos. E a veces tiña o auditorio eran nenos todos pequenos. E era precioso porque eu entraba e que todos así, non sabes, caladiños, mirando para tal, e eu pensando, teño que interrumpir eso para que eles... Porque sei que se tocas un timbre, entón eles xa se esperan, e despois aquilo é terrible. E nunha presentación estaban todos moi calados e eu vin enseguida un de primeira fila que xa estaba nervioso, mirando e tal. Dixen, a ver, que día? E díxome, cantos anos tes? Eu dixenlle, 137. E o pequeno díxeme, logo conocerías a Rosalía. Bueno, este é un exemplo, entonces, que pasa con nenos, non pasaría con maiores. Hai, por lo tanto, unhos personaxes, unhos definidos, ou hai un grupo de artistas, de pintores, moi relacionado, porque me interesa moito o mundo da arte como expresión tamén humana e como liberdade real, non as teorías. E en que consiste? Hai unha profundización de, por exemplo, ese grupo que está pintando, que vai a congresos, unha que é famosísima, e entón todo o que pasa con ela, incluso desde a perspectiva infantil, como foi a súa educación e todo eso. E hai outro personaxe que vive nunha aldea, e é un labrego, el coida vacas, pero ten unhos intereses grandísimos por así, de sensibilidade culta. E empeza a pintar. E pinta unhas cousas que é real. Porque eu collo cousas reales e pois preparo-as. Ese personaxe morreu hai anos. Foi capaz de facer unha galena, é dicir, unha radio, sin ter estudios.
Olga Novo é unha cousa que me admira como entra no mundo rural. Bueno, iso é impresionante. Conta na súa poesía, na narrativa poesía que se editou agora no diario Nós, nun libriño, é precioso. E contan tamén que hai persoas inteligentísimas sin educación que fan maravillas. E conta que un labrego, que é o pai, que foi capaz de desfacer as pezas dun reloxo e depois montarlas e faltáballe un parafuso, un tornillo pequeniño. Entón, colleu a punta dun toxo, puxeme e foi a funcionar. Digo, ese contraste entre o pintor que pasa toda a novela querendo pintar o cuadro que sea o máis famoso do mundo e empeza a conseguir algo. E despois ve unha cousa de fantasía do labrego e ve o cuadro que el quería pintar, pintado por ele. Dígonos así como exemplos porque é os que debaten despois o aspecto erótico e sexual igual, é dicir, porque hai que aceptar unha cousa moi conservadora dunha relación que é fundamental para as persoas e que esa relación pois ten que ser moi aberta e ten que ser natural como outro aspecto da vida. E entón hai esa confrontación de xente moi reprimida deso, de xente que non o é tanto. E hai a máquina que a máquina feita en personaxes moi poderosos que están incidindo nesas relacións. E depois eu concibo un final que sempre me interesa moito, só se pode falar ca xente que o leo, non sabes, porque é unha cousa que rompe totalmente esa mecánica e dice, e isto agora a que ven. Pero está relacionado tamén que a evolución da humanidade é o que pode pasar de seguir este tipo de actuación en que se rompe a conversación, que se rompe a sensibilidade, que se rompe a mirada e aparece sempre, sempre, sempre tenemos un intermediario entre nós que volve ser a máquina. E é unha reflexión presentada en historias reales de rapazas, homens, mulleres, nenos, saben que existen e como se van configurando un pouco na súa cuestión. Digo para non enrollarme moito, porque senón despois isto daría pé. Esta noite foliada, esta noite hai será na noche nocturreira, compañeiriña leal, compañeiriña leal, compañeiriña leal. Esta noite foliada para cantar veño eu coa pandeireta na man, a turuxa canta a min, que non se escoiten berrar, que non se escoiten berrar, que non se escoiten berrar, coa pandeireta na man.